Derrúbase un edificio en obras en pleno centro de Madrid. Hai 3 feridos leves e un grave. Entre os cascallos buscan varios desaparecidos. Esborralláronse os 6 andares do edificio. Vigo convértese na capital mundial do peixe conxelado. As empresas de 46 países fan negocio nunha feira, a de Conxemar, que vai pola súa 26 edición e que aspira a superar a cifra de negocio do ano pasado, de case 900 millóns de euros. Estamos ya vendiendo en 55 países, el negocio en Estados Unidos y Canadá, lo que es Norteamérica, sigue creciendo y bueno, pues cada vez comercializamos más especies. Máis de 1000 toneladas de comida conxelada en mal estado incautáronse en Vigo no marco dunha macrooperación internacional contra o fraude alimentario. En toda España requisaron máis de 11.000 toneladas de produtos coa data de caducidade cambiada ou con selos falsos de orixe protexida. Hai 10 detidos. Saúdos, boas tardes. A autovía Santiago-Lugo volve estar rodeada de incerteza. Transportes evita confirmar que se acabe antes de rematar o ano, tal e como comprometeu o ministro no mes de febreiro. En Melide, na Xunta, dan por feito que non se cumprirán os prazos, Nuria. Sí, a 3 meses de que remate o ano e a vista de como avanzan os prazos de execución neste último treito da A54, parece complicado que vayan cumprirse eses prazos comprometidos polo ministro Óscar Puente hai uns meses, es que estea rematada en decembro deste ano. Dende as asociacións de transportistas piden que se aceleren os traballos dos últimos 16 kilómetros que quedan por executar. Os veciños de Melide e de Arzúa, que viven na zona pola que discurre ese trazado, son pesimistas, creen que non se cumprirán os prazos, que volverán a adiarse nunha autovía que, lembramos, leva xa varios adiamentos nestes últimos anos. Esta A54 estará completamente terminada y en funcionamiento durante el año 2025. O ministro Puente tiño claro no mes de febreiro e os veciños de Melide tamén o teñen claro no mes de outubro. De momento ainda non foi. E non creo que tamén vai neste ano. Quen acertará está por ver. O goberno nunha resposta a senadores do PP de Lugo evita mollarse. Traballamos para rematar o antes posible, din. E volveron saltar as alarmas. Xa non é o primeiro retraso que se comete nela. Os atrasos nesta autovía son unha constante. A previsión era que arrancase 2026 totalmente rematada. Non se ve obras e, polo tanto, pensamos que vai ainda alargarse moito máis. Empresarios, transportistas, usuarios, todos entre Arzúa e Melide miran as máquinas e tiran de paciencia. Onte viña de Santiago e botei para pasar entre Arzúa e aquí Melide case 3/4 de hora. É imposible porque chegas á rotonda, hai moitísimo tráfico para vir aos supermercados que están todos aquí abaixo, pois tardas un montón. Desde a Xunta constata un atraso nas obras. Non se va a dar cumplimento a ese remate dese último tramo que queda para rematar esa 54 este ano como estaba previsto. A resposta da delegación do Goberno en Galicia é que se manteñen as datas previstas. O Goberno autorizou hoxe a licitación por 14,5 millóns de euros a rehabilitación de 38 kilómetros da autovía A52 entre a Gudiña e Cualedro na provincia de Ourense. Os traballos van consistir, entre outros, na eliminación parcial e a reposición do firme actual. Galicia é un dos territorios europeos con maior actividade pesqueira. Para mostrar algúns datos, o sector conta con 46.000 empregos directos. A metade dos traballadores no sector pesqueiro en España son galegos. A escala europea chegamos 1 de cada 10 empregos. O movemento económico da pesca en España supera os 5.500 millóns de euros. En Vigo estáse a celebrar unha das feiras dos produtos do mar máis importantes do mundo. Conxemar comezou hoxe en Vigo con case 800 expositores e cun reto importante para o sector: buscar novos rumbos para afrontar a caída do consumo do peixe. Isabela.
Antía, novos rumbos, novos caladoiros, os profesionais do conxelado están facendo o que leva facendo o sector da pesca durante toda a vida, que é reinventarse e diversificar, e facelo en cada campaña, en cada marea, con obxectivos como o de, por exemplo, atopar novas especies. O conxelado, o do sector, o conxelado está especialmente vivo e ademais moi fresco ante un reto que é importante, que é o de atopar novos mercados, buscar novos clientes que aumenten as vendas e teñen a vista especialmente posta na mocidade, na xente nova. Esa é un caladoiro no que queren pescar agora mesmo no sector do conxelado, están pescando xa e de feito, por iso están aumentando os produtos precociñados, pensados especialmente para esa xente nova. Ademais tamén inclúen dun xeito moi importante a innovación, por exemplo, para que a conservación destes alimentos precociñados leve os menos conservantes posibles. Son novos retos para o mesmo mar de sempre, pero que é un mar que ten un atractivo imbatible. Falamos dun produto, un ingrediente que ademais está moi de moda tanto no ámbito da saúde como no da alimentación. Falamos da proteína. Aquí en Conxemar, 37.000 metros cadrados, onde vemos proteína por todas partes. 37.000 metros cadrados que son case 5 campos de fútbol. Na capital do mar, o reto é enrolar novos comensais. O consumo de peixe caeu un 30% en España en 10 anos. As empresas queren poñelo doado. Pues por ejemplo, como tenemos un salmón cocinado a baja temperatura, que directamente es abrir el packaging, ya está cocinado, no huele la cocina. Es producto que se prepara a microondas, está pasteurizado en este formato skin que conserva el sabor y las calidades mejor del producto. Pues se está haciendo un arroz negro con nuestra tinta. Y creo que ya acaba de hacer un fondo, o sea, una paella con nuestro fondo de paella. En Conxemar avanzanse tratos por millóns de euros. Corea acode por vez primeira en busca de bacallau. 바칼라오도 수입을 좀 하고 싶은데 바칼라오 가격이 너무 비싸고. Tenemos que bacalao en coreano dice prácticamente o mismo. Quiere importar también bacalao, pero el precio es un poco caro también. E as grandes empresas galegas botan redes en novos mercados. Cada vez estamos más diversificados, estamos ya vendiendo en 55 países, el negocio en Estados Unidos y Canadá, lo que es Norteamérica, sigue creciendo. Pero o sector sempre mira a Europa, agora contra o recorte de fondos para a política pesqueira proposto pola Unión. Necesitamos llevar a cabo la pesca del siglo XXI con barcos del siglo XXI, es decir, que necesitamos un esfuerzo inversor que necesita de algo más que inversión privada, también de apoyo público. Nesta Conxemar participan 797 expositores, ocupan todo o espazo do recinto feiral de Vigo. O movimento que xera Conxemar quedou patente no tráfico. Nos accesos ao IFEBI houbo dende primeira hora da mañá colas e retencións kilométricas que puxeron a proba, Mónica, a paciencia dos condutores. Sí, desde moi cedo os accesos ao recinto feiral de Coto Grande comezaron a colapsarse na saída da autoestrada AP9, rexistráronse retencións de varios kilómetros. O mesmo sucede aquí na avenida do aeroporto, onde as ringleiras de vehículos apenas avanzan cara ao IFEBI. O igual que nas últimas edicións, está activado un plan de tráfico que polo momento non consegue mitigar os atascos nos accesos de entrada e saída á feira. O peche dunha das entradas á AP9 desde a avenida do Tranvía para converter esta estrada en sentido único e gañar capacidade non conseguiu desconxestionar os accesos ao IFEBI nin evitar o colapso na autoestrada, onde se formaron retencións de varios kilómetros. Llevo 15 minutos, pero veo que va para largo. Venimos todos los años y siempre, por desgracia, nos toca vivir esto. Outro dos accesos onde se viviu o caos circulatorio foi na avenida do aeroporto, con ringleiras de vehículos desde primeira hora da mañá. Las infraestructuras para llegar a Conxemar no son suficientes, entonces no se va a aliviar. Es lo de siempre, o sea, lo de año tras año tras año, que entiendo que non habrá solución. O colapso atrapou tamén os conductores que non se dirixían a Conxemar e que se viron afectados polas retencións. Se vou chegar tarde, vamos chegar á redonda e dar volta e meternos por outro lado. Se non perda a cita. O plan de tráfico activado foi moi similar ao das últimas edicións, con todo as limitacións nos accesos ao IFEBI impiden que o tráfico non sexa fluido durante a celebración de grandes eventos. Unha galega entra no podio español de investigación culinaria. Chámase Carmen Sánchez de Muros. Ela mesma recolle e procesa algas para elaborar pizzas e empanadas artesanais. O éxito chegalle despois de 12 anos de investigación.
Asentamento no territorio rural e exemplo para as mulleres emprendedoras son só algúns dos aspectos que o Ministerio de Pesca valorou para outorgarlle á empresa galuriña de Esteiro este premio anual á excelencia. Tamén pola defensa da sostibilidade. Pois as huevas póñenas nas algas. Vixía que en cada unha das especies quede garantida a reproducción. No seu pequeno obradoiro, limpa, deshidrata e moe. Investigou durante anos como incorporar as propiedades das algas a algo tan tradicional como a masa da empanada. Con esas algas fago todos os produtos, as empanadas, as pizzas e o pan. A esencia principal son os nutrientes que levan, sabes, o sabor, cos macerados, que se fai a masa nai, e aí ese proceso que facemos de extracción de principio activo, pois é o que lle dá o sabor, o que lle aporta a textura. Os nutrientes que ela é quen de extraer neses macerados investigaos agora un equipo do Clínico de Santiago, porque moitos pacientes con problemas digestivos atoparon alivio neses pans, pizzas e empanadas de algas. Carmen está orgullosa de ela só a conseguir un premio tan importante á innovación. Pero para mí tamén é moi importante os meus clientes que durante tanto tempo estiveron aí. Carmen, sigue que tes un bo produto, e brindolles o premio tamén a eles, porque por eles sigo aquí, porque quixen tirar a toalla moitas veces. Agradeceu tamén a porta aberta polas empresas galegas que traballan desde hai décadas con algas a nivel industrial. A economía galega avanzou 2 puntos e medio no segundo trimestre impulsada polo consumo dos fogares e os investimentos públicos. O Foro Económico de Galicia fala dun crecemento sólido e prolongado sen os desequilibrios doutras épocas. Galicia crece en el trimestre al 2,5%, Europa lo hace al 1,6%. Es decir, el diferencial es grandísimo. Es un crecimiento prolongado, constante, sólido, que nos va permitiendo converger con los promedios europeos. E tamén da economía, a Unión Europea quere aumentar os aranceis pro aceiro estranxeiro. Do 25 actual van pasar o 50%. Bruxelas busca protexer un material estratégico na construción de edificios, ferrocarrís e automóviles fronte á competencia chinesa e os aranceis dos Estados Unidos. María. Sí, desde aquí, desde Bruxelas, advirten que non queren seguir sendo a única potencia que xoga limpo, mentres a sobreproducción asiática, especialmente a chinesa, abarata os prezos e pon en risco milleiros de empregos en Europa. Por iso, a Comisión Europea acaba de aprobar un plan que fará público esta mesma tarde, no que previsiblemente, como dis, duplicará os aranceis ao aceiro importado ata o 50% e reducirá case a metade as cotas de entrada ao mercado comunitario. Europa blinda así a súa industria siderúrxica co obxectivo de protexer, din, un sector estratégico para a economía europea e competir en igualdade de condicións cos Estados Unidos, que xa aplica tasas similares. Estas novas medidas substituirán as actuais que expiran no 2026 e revisaránse cada 5 anos. No outono, o Camiño de Santiago non perde adeptos. A baixada das temperaturas e tamén da masificación son os motivos detrás de comezar nesta época do ano o Camiño de Santiago. E, de feito, a metade dos peregrinos teñen que pasar por estas rúas do Cebreiro. Nun sintres falamos de datos e tamén de novas tendencias no Camiño. O Goberno endurece as condicións para crear universidades privadas. Asegura que pretende garantir a calidade da docencia e da investigación e tamén a solvencia económica. A partir de agora deberán contar cun informe da Axencia Nacional de Avaliación de Calidade, que será preceptivo e vencellante. Deberán ofertar un mínimo de graos e alumnos e garantir o aloxamento polo menos pro 10% do alumnado. Garantizamos el carácter integral y multidisciplinar de las universidades, por eso deberán ofrecer un mínimo de titulaciones, 10 en grado, 6 en máster y 3 en doctorado, de al menos 3 ramas del conocimiento, y eso implicará también contar con un número mínimo de 4.500 estudiantes. Sobre o caso Coldo, hoxe soubemos que o PSOE realizou máis de 80 pagos en efectivo a Santos Cerdán, o exsecretario de Organización Socialista, durante 7 anos. Superaron os 30.000 euros, segundo a información publicada. 11 deses pagos, Santos Cerdán cobrounos cando xa estoupara a investigación por corrupción a Ábalos e Coldo. O PSOE comunicoulle ao Supremo tras a petición do instrutor do caso Coldo, o xuíz Leopoldo Puente. Eses 30.000 euros foron, segundo o PSOE, en concepto de compensación por gastos abogados previamente polo entón dirixente socialista.
Tengo aquí el propio informe de la UCO. Lo que queda claro y registrado es que no hay financiación irregular. No existe financiación irregular. Y desde luego todo el dinero del Partido Socialista tiene origen legal, está contabilizado. Siguen conociéndose nuevos datos y esto acredita que el PSOE de limpio no tiene nada. Vamos a ver hasta qué punto de suciedad hay dentro del Partido Socialista y cómo de arraigado está en el Gobierno, pero lo que demuestran todas estas informaciones es que limpios no están. O presidente do Goberno anunciou hoxe un paquete de medidas contra a corrupción. Entre elas está a posta en marcha dun novo portal de transparencia ou aplicación da intelixencia artificial na adxudicación de contratos públicos a empresas privadas. Aunque no existe, evidentemente, la corrupción cero, sí debe existir la tolerancia cero contra la corrupción. Y esa tolerancia cero, bueno, pues implica responder a la corrupción con valentía, con ideas y propuestas, con decisión, no taparla y silenciarla, como desgraciadamente hacen algunos. Esta tarde arranca no Congreso o debate do decreto de embargo de armas a Israel e votarase mañá. De novo, será unha votación de vertixe porque a esta hora Podemos mantén a súa ameaza de tombalo. A Embaixada de Israel en España considera perverso, inhumano e aberrante que o decreto de embargo de armas ao seu país se trate no Congreso xusto hoxe, o 7 de outubro, o día en que se cumpren 2 anos do ataque de Hamas. Ante a controversia, finalmente a votación trasladouse a mañá, pero o debate mantense para esta tarde. O Goberno defende o texto. Recoge un clamor, me atrevería a calificarlo como un clamor y una posición más que mayoritaria en nuestra sociedad. Sumáramos a ser máis crítico. Este Real Decreto susceptible de mejora, sin lugar a dudas, toda la mejora. Pero para mellorarse con emendas, antes ten que convalidarse o decreto. O Goberno ten os votos da maioría de socios de Esquerra e Junts, de PNV, Bildu e tamén do BNG. Coinciden todos en que o decreto actual é insuficiente, pero van darlle luz verde. Jugar a todo o nada puede ser peligroso. Mensaxe para Podemos, que mantén o suspense. En su momento les comunicaremos el voto. Os seus 4 votos poderían tombar o decreto. Esto es un embargo fake, es un engaño. Tamén o PP critica o decreto. Traen este Real Decreto no porque crean en él, sino porque le han usado, como todo en la cuestión de Gaza, para tapar sus casos de corrupción. Os populares tampouco desvelan que votarán mañá. En Israel, este 7 de outubro lembran os máis de 1.200 asasinados e decenas de secuestrados nos atentados de Hamas hai xusto 2 anos. O acto central de homenaxe ás vítimas desenvólvese en Reim, onde superviventes e familias de mortos e retidos, Marcos Méndez, reviven a matanza do Festival de Música Nova. As 6:29 exactas, hora na que os primeiros milicianos de Hamas atravesaron a valla, comezaron as cerimonias que se prolongarán ao longo de todo o día por todo Israel. Nós estamos agora mesmo no que era a pista de baile do Festival Nova. Aquí os terroristas acabaron coa vida de máis de 360 mozos e mozas que estaban a festexar un festival de música tecno. Ademais, levaron alrededor de 60 deses mozos e mozas secuestrados para Gaza. Ao longo de todo o día celebraránse cerimonias en homenaxe a eles. A máis importante, ás 8:30 da tarde, hora local, na Praza dos Reféns de Tel Aviv. O 7 de outubro de 2023 non era unha data calquera, cumpríanse 50 anos da Guerra do Yom Kippur. Ese día Israel sufriu o maior ataque da súa historia. Era a Operación Inundación Al-Aqsa. Para desviar a atención do exército israelí, Hamas lanzou uns 5.000 misis contra o territorio israelí. E ao mesmo tempo, uns 2.000 membros de Hamas iniciaban un ataque en distintas poboacións preto da Franxa de Gaza. Atacaron un festival de música. Alí asesinaron a máis de 350 persoas, houbo centos de feridos e moitos dos asistentes acabaron secuestrados. O ataque de Hamas tiña máis obxectivos. Bases militares e kibbutz preto da fronteira. Unhas 1.200 persoas de 19 nacionalidades foron asasinadas, 252 secuestradas, delas 48 aínda seguen en poder de Hamas. A resposta do exército israelí non tardou. 2 anos despois, Gaza está completamente arrasada. Segundo fontes do Ministerio de Saúde de Gaza, os mortos superan os 68.000. Os anuncios da última semana e o comezo da negociación en Éxito abren, 2 anos despois, unha porta á esperanza de paz.
Esa paz en Gaza estáse negociando en Exipto. A última hora desas conversas é a convocatoria dunha reunión a finais desa semana nun país europeo. Aínda sen concretar para abordar a forza multinacional que despregarán na franxa, tal e como establecía o plan acordado entre Estados Unidos e Israel. O presidente Trump móstrase optimista con alcanzar un acordo en poucos días que poña fin ao conflito. Os reis están de viaxe oficial en Bélxica. Os reis dos belgas recibíronos esta mañá no Palacio Real de Bruxelas. Don Filipe e dona Leticia viaxaron á capital comunitaria con motivo da inauguración do Festival Europalia, que dedicará a súa programación durante varios meses a difundir a riqueza cultural española. Esta tarde visitarán unha exposición sobre Goya e a súa influencia en varias xeracións de pintores. Nunca volver a usar los vasos que están en los baños. Nunca tomen de esos vasos, se los digo. Era la regla. Límpialos con el mismo trapo que usted anda limpiando el baño. Cosas que me dan asco. É unha das advertencias que fai nas redes esta ex-limpadora do Teis. Di que nunca fregaban os vasos, nin cambiaban as fundas dos coxíns, nin lavaban tampouco a fonda da moqueta. E ten tantos defensores como detractores entre os profesionais e os usuarios. Vémolo nuns minutos. Es frecuente la realización. A maior obra hospitalaria de Galicia avanza na Coruña. Comezaron a derrubar o antigo hospital de pacientes do Choac, onde se van levantar os accesos ao novo centro. Tamén se apura a excavación en rocha da torre polivalente que albergará os servizos administrativos do futuro hospital. Nesta infraestructura estánse a investir case 500 millóns de euros. As máquinas preparan a derruba do que foi o Hospital de Pacientes do Complexo Hospitalario da Coruña. Os traballos previos levaron máis do 60% da obra. Agora varios guindastres de grandes dimensións encargaránse de botar abaixo a estructura antes de que remate este ano. Van a ser 2 o 3 palas en función del momento, que tienen unos brazos de 32 y 28 metros de longitud, y que bueno, ya van demoliendo fachadas y estructura, ¿no? É unha obra necesaria para poder avanzar nos traballos do novo acceso ao hospital. Será un anel que rodeará o complexo hospitalario. Tamén colle ritmo a construción da nova torre polivalente, que acollerá a sede administrativa. Son moitas pezas a encaixar coa complicación de manter en todo momento a actividade hospitalaria. Esta é a maior inversión nunha infraestructura sanitaria endexamais realizada. Sempre digo que situará a Coruña non só na vanguarda da asistencia sanitaria a nivel Galicia, sino a nivel nacional, a nivel España. O investimento previsto achégase aos 500 millóns de euros, dos que xa están en execución 85 millóns, unha cifra que supón multiplicar por 3 a licitación de obra pública de todo o Concello da Coruña. En Madrid, o derrubamento dun edificio en obras deixa, de momento, 3 feridos e varias persoas desaparecidas. Aínda non se sabe cantas poden ser e os equipos de emerxencia traballan na zona para intentar localizalas. Poderían tratarse de traballadores nas obras de rehabilitación do inmoble situado no centro da capital. Parece que colapsou o forxado de varias plantas por causas que aínda se descoñecen. A zona permanece acordoada e os edificios veciños desaloxados. Caía como un volcán desde arriba hacia abajo, todo el derrumbe de tierra a presión, y ha sido un estruendo horroroso. Y bueno, pues ya nos han desalojado del edificio porque tiene riesgo de derrumbe la fachada. Vemos agora imaxes en directo desa rúa do centro de Madrid onde se produciu ese derrubamento do forxado dun edificio. De momento hai 3 feridos e varias persoas desaparecidas que poderían ser traballadores da obra. Arestora os equipos de emerxencia traballan para localizalos. Un edificio calcinou por completo unha nave industrial en Toledo. Os bombeiros tentaron por todos os medios evitar que as lapas queimasen a nave, pero foi imposible. Ao parecer, o lume comezou nuns pales que había almacenados no exterior. En O Porriño, buscan os autores dun atraco nunha oficina bancaria onde a tarde ameazaron os empregados para que abriran a caixa forte deixándoos atados e fuxiron co botín. Hoxe a sucursal non abriu. A Garda Civil segue a busca dos varóns que onte atracaron encapuchados e armados unha sucursal de Abanca no Porriño.
Foi todo moi rápido e ninguén na contorna se decatou de que dentro estaban atados de mans 3 empregados e un cliente da entidade. O banco permanecía pechado hoxe e poucos coñecían o sucedido. Está cerrada, non me enteré por motivos. Eran as 2 menos cuarto da tarde, hora que a sucursal pecha ao público e reconta o diñeiro. Os atracadores esperaron os 30 minutos que tarda en abrirse a caixa forte de apertura retardada e marcharon co botín. A cifra non trascendeu, pero serían milleiros de euros. Y yo salí a las 2:10 de casa y esto estaba tranquilo. Si estaban dentro o no, no lo sé. Que yo me enteré esta mañana. O sea, no me enteré de nada y vivo aquí. O sea, que no tuvo que ser todo muy silencioso. E eu que mirei pola tarde foi un coche da Guardia Civil ali aparcado, solo, toda a tarde, e non mirei máis. Pola forma de actuar, os investigadores sospeitan que son profesionais que coñecen ben a mecánica de funcionamento dos bancos. 2 detidos por pegarlle o máximo responsable da Garda Civil de Soutomaior. Ocorreu no día libre do sarxento cando o axente quixo frear a agresión a unha terceira persoa que se refuxou no seu xardín. Esa primeira vítima contábanos como empezou todo. Citaron o preto da igrexa na parte alta da arcade e a cousa xa pintaba mal. De faltar a la palabra y de ser un puto ladrón y mierdas, no. ¿Tú sabes lo que tengo en el salón de mi casa, payaso? Bueno, vas a flipar. Te van a caer tantas hostias en un segundo que non las vas a ver venir. Promé que non era unha persona sola. Eran 3 ou 4 que estaban falando, 2 quedamos aquí e 2 vamos a por el. Co que me encontro, un con cadenas, outro con paus, e viñan a matarme. Botou a correr cara a casa por unha costa que se fixo longa, polo que buscou refuxio na casa do sarxento comandante da Garda Civil de Soutomaior. Sorte diso. Temín pola miña vida, collí unha pedra, o primeiro que fixen, intentar defenderme, pero mirei que eles viñan hacia min e fun hacia a casa primeira que topei, coa cal estaba o sarxento da arcade de sorte na casa. Os agresores non se detiveron e pese a que o axente de paisano e de día libre se identificou, arremeteron contra el. Amenazaron ao sargento de muerte, ao can, pegáronlle ao sargento, 2 cabezazos. Detiveron aos 2 que chegaron ata a casa. Son, segundo nos conta a primeira vítima, os seus camelos habituais, veciños tamén da arcade. Por iso ten medo, moito medo. Sí, pois claro que sí. Que nada, que se me pasa algo que se sepa que son eses 2 individuos. Os 2 agresores quedaron en liberdade con cargos malia as ameazas de morte que seguen en pé. Total, por unha débeda nada de 40 euros. Un veciño de Corcubión morreu atropelado mentres cruzaba un paso de peóns por un vehículo que se deu a fuga. A Garda Civil xa detivo o condutor, un veciño de Fisterra. O accidente tivo lugar neste punto da estrada AC445 xusto no límite entre os concellos de Corcubión e Cee dentro das fronteiras deste último. Trátase dunha zona con iluminación artificial de abondo e con boa visibilidade. O falecido, originario de Muxía e moi coñecido na zona, circulaba a pé cruzando ou moi preto do paso de peóns cando foi alcanzado por un vehículo. O impacto, provocado por un BMW de cor escura, segundo algunhas testemunhas, levouno por diante e desprazouno uns 20 metros ata onde aínda hoxe se apreciaban restos da intervención nocturna dos equipos de emerxencias. Crese que o coche circulaba a unha velocidade inadecuada precisamente pola falta de pegadas de freada e pola violencia do impacto. Cando chegaron ao lugar os membros de Protección Civil de Cee, o peón xa morrera. Tamén acudiron varias patrullas da agrupación da Garda Civil de Tráfico co fin de esclarecer os feitos. Hoxe mesmo aínda algúns membros de paisanos revisaban o lugar. O de onte non foi o único atropelo que se produciu en Cee nas últimas horas. Esta mesma mañá outro peón de 46 anos foi tamén alcanzado por un vehículo preto de aquí e tivo que ser trasladado ao Hospital Virxe da Xunqueira con feridas de consideración. Un accidente entre 2 camións obrigou a cortar a autovía A6 á altura das Nogais en Lugo. Un camión bateu contra os 2 vehículos de mantemento de estradas que estaban parados nunha zona de obras. Por sorte, a pesar da gravidade do choque, non houbo feridos. E agora mesmo volve a estar cortada a autovía entre as Nogais e Pedrafita para que un guindastre de grandes dimensións poida retirar os camións accidentados. Como ven, nesta cámara da DXT de Doncos están desviando o tráfico pola estrada nacional. Vimos a unha señora
xa con síntomas de que estábase afogando e cos labios xa un pouco azules e empezando a perder a consciencia. E nese momento, sin dudalo, fixen a maniobra de Heimlich e nun primeiro momento non expulsou nada, pero na segunda vez xa expulsou o trozo de carne que estaba producindo o atragantamento. A vocación non entende de horarios. Deixouno claro un policío de Ribeira que, estando fora de servizo, lle salvou a vida a unha peregrina en apuros. A muller está tragoárase cun anaco de carne nun restaurante de Padrón. Por sorte, este axente estaba na mesa do lado. Non é a primeira vez que este axente lle salva a vida a alguén, pero desta volta non estaba de servizo, senón comendo coa familia nun asador de Padrón. Ás espaldas había unha mesa de 6 ou 7 peregrinas pedindo auxilio e no momento que nos giramos vimos a unha señora xa con síntomas de que estábase afogando e cos labios xa un pouco azules e empezando a perder a consciencia. A muller, unha peregrina inglesa duns 60 anos, atragoárase cun anaco de carne. Estaba ao borde da asfixia e Diego actuou sen pensalo 2 veces. E nese momento, sin dudalo, fixen a maniobra de Heimlich e nun primeiro momento non expulsou nada, pero na segunda vez xa expulsou o trozo de carne que estaba producindo o atragantamento. A muller puido rematar o camiño grazas á rápida intervención de Diego, que actuou axudado pola formación en primeiros auxilios que reciben os axentes e tamén por unha vocación que non descansa. Sáleche como unha chispa que te sale e te fai actuar e actúas e non pensas, fase e xa está. E claro, a satisfacción personal é brutal, porque axudarlle a unha persona e salvarlle a vida neste caso é unha satisfacción enorme. Satisfacción persoal e orgullo pros compañeiros que dende o sindicato CEP propoñen condecoralo co seu ingreso na Orde do Mérito Policial. E os xulgados de Santiago estrean sala de espera para menores. Reformouse para facela máis amable e máis adaptada ás necesidades dos rapaces que teñan que acudir ao xulgado por asuntos penais ou de familia. Trátase dun espazo seguro con recursos específicos para os máis pequenos, deseñado pola Fundación Andrea e autorizado pola Xunta. E os menores de 16 anos van contar cunha axuda directa de 100 euros para mercar lentes e lentes de contacto. Aprobouse hoxe no Consello de Ministros, as axudas son universais e cubren as compras feitas ata o 31 de decembro do 2026. Creemos que ver bien no puede depender del bolsillo de cada familia. Sabemos además que los problemas de refracción que afectan a los menores, como la miopía o el astigmatismo, afecta hasta 1/3 de la población escolar y que sin esta corrección pues, nos podemos encontrar en un gran impacto en el aprendizaje, en el bienestar y en el desarrollo. Tamén se aprobou o uso do cannabis medicinal. Non o poderán receitar os médicos de familia, só os especialistas e nos hospitais. Así que non o venderán nas farmacias. A idea é usalo en determinadas doenzas cando non son eficaces outros fármacos, por exemplo, para tratar os síntomas da esclerose múltiple ou os efectos adversos da quimioterapia. A escaseza de chuvia das últimas semanas obriga a tomar medidas nalgunhas zonas de Galicia, entre elas Baiona, Demetrio. Si é precisamente a zona máis afectada, este encoro de Baíña que abastece a vila de Baiona, pois a imaxen é esta que poden ver agora mesmo, o descenso importante da súa cantidade de auga, a escaseza de chuvias deste pasado verán, do pasado mes de setembro e a outubro tamén arranca. Así que hoxe a Mesa para a Seca que se reunía esta mesma mañá tomaba esas decisións, adoptar medidas en relación á zona de Baiona semellantes a unha situación de alerta. Unha vez máis, insistir en a recomendación a todas as persoas para un uso sensato e recomendable da auga. Tamén manter a situación de prealerta na zona do río Lérez, no de Anllóns e tamén no río Grande. No resto de encoros de Galicia, agora mesmo a media na súa cantidade é ao redor do 60%. Normalidade no resto, como dicíamos, pero situación preocupante na zona de Baiona. En Vigo interviñeron máis de 1000 toneladas de produtos conxelados en malas condicións. Foi no marco dunha macrooperación policial en que se comisaron en total 11.000 toneladas de comida en mal estado e produtos falsificados. Algúns deles mesmo de indicacións xeográficas como viño ou aceite. Tamén se fixeron 1,5 millón de litros de bebidas cos precintos falsificados. Detiveron 10 persoas. Tento facer un menú semanal e logo podes facer a compra según ese menú. Si dejas 3 días ou así, que te pode durar en la nevera bien. Xa non tens que perder o tempo para cociñar, xa tes a comida feita.
Están os que van improvisando o menú de cada día sobre a marcha e os que se pechan na cociña durante varias horas para preparalos de toda a semana. É o chamado batch cooking, o último reduto dos que queren asegurarse de que comen rico e caseiro sen perder tempo. De seguido, vemos como se fai. 3 cousas que dan noxo nos hotéis. Con este singular reclamo, unha ex-traballadora do Servizo de Limpeza enumera as razóns polas que non emprega os vasos nos cuartos do hotel ou por que nunca pisa a moqueta descalza. La primera es nunca volver a usar los vasos que están en los baños. Esa era la regla. Límpialos con el mismo trapo que usted anda limpiando el baño. Sí, con para nada, que va. No. Vienen todos herméticos en su bolsita y... Por lo menos lo que hemos estado nosotros, los vasos estaban sellados y herméticos. Eu bebo pola botella, limpo ben a botellinha, traigo a miña botella, ou traigo tal, pero no. Eu polo vaso, ela ben sabe que non bebo por vaso. Alguna vez he tenido que bajar y comprar una botellica de lejía y darle un repasico a la taza del váter, que es lo que más yuyu da. Número 2, a veces tienen almohadas decorativas de colores. Esas almohadas no se lavan. Las blancas sí. ¡El asco! Se lavan como una vez al año. También por el poco tiempo que tienen para trabajar de una habitación a otra, es normal que a lo mejor lo hagan todo así un poco rápido. También los que trabajan para la limpieza de los hoteles también les pagan muy poco. Y por último en este video es nunca caminen descalzos o en medias si el hotel tiene alfombra. Porque adivinen qué. Esas alfombras no se lavan. Y no me gusta andar descalza ni en mi casa. Entonces... Hay hoteles que sí y hay hoteles que no, pero da igual que sean de 3, 4 o 5 estrellas, ¿eh? Pueden ser más lujosos o menos lujosos, pero limpios. Comer san, rico e caseiro parece un reto casi imposible cando non temos moito tempo, pero hai técnicas que poden axudar. A que está de moda é o batch cooking, que consiste en preparar nun só día varias comidas para toda a semana. A cociña caseira require de tempo, din que de media para un prato sinxelo nos leva uns 20 minutos, pero se queremos algo máis elaborado, xa falamos de hora e media. A xente cansado, a trabajar, pronto, e non temos, mas mesmo assim, há que comer. Por iso moita xente está poñendo en práctica o batch cooking, é dicir, preparar nun só día varias comidas para toda a semana e gardalas en tuppers. Tú también puedes tener todo esto listo en un poquito más de una hora. Brócoli, coliflor, que aguantan al igual un pouco máis, arroz. Eu, como estou nun piso de estudiantes, hai algunhas cousas que tamén as traio preparadas desde o domingo, pero de normal cociño día a día. Os nutricionistas din que é unha maneira saudable de comer porque evitamos a improvisación e poñemos en práctica a organización dos nosos propios menús con carne, peixe e verduras, evitando así as malditas sobras e residuos. Tento facer un menú semanal e logo pois facer a compra según ese menú e organizarme así. Pois esas verduras que podemos cociñalas no microondas, no forno, podemos facer tamén en forma de crema, sopas, potaxes, unha fonte tamén de hidrato de carbono. O batch cooking é unha ferramenta moi poderosa sempre que se respecte o equilibrio dos nutrientes e a seguridade alimentaria. Pero sí que é moi importante enfriar ben unha vez que cociñamos os alimentos nunha hora máximo e logo almacenar en neveira por debaixo de 5 graus ou estes alimentos máis perecederos conxelar. O proceso de desconxelación tamén é moi importante, nunca debemos facelo a temperatura ambiente, xa que os alimentos sempre deben pasar pola neveira ou polo microondas antes de consumilos. Para moitos, o batch cooking é unha maneira de cociñar e comer de forma saudable cando o noso tempo non nolo permite. Hoxe aínda teremos unha boa tarde para facer cousas ao aire libre. Aínda que as nubes van gañando o terreo e xa se nota que empeza a refrescar. En Portonovo, por exemplo, non van pasar hoxe dos 23 graus, así que pode que se estraguen os plans de praia. O tempo acompaña máis para pasear ou facer turismo, por exemplo, por Santiago, como ven nas imaxes en directo da Praza do Obradoiro. Lembren que poden consultar estas e outras cámaras en g24.gal. Aí, no Obradoiro, seguen concentrándose cada día milleiros de peregrinos que rematan as distintas rutas xacobeas. Xa van preto do 500.000 no que levamos de ano, un 6% máis que o anterior. E o pulso estáse mantendo no outono. Paula.
Efectivamente, Antía, porque de feito nesta primeira semana do mes de outubro chegaron a Santiago de Compostela 16.000 peregrinos e case a metade pasaron por estas rúas do Cebreiro, porque o Camiño Francés, a pesares de non ser o que máis medra cada ano, segue a ser o líder. Entre os motivos de facer o Camiño de Santiago este outono están a baixada das temperaturas, tamén o cambio da paisaxe e tamén especialmente a baixada da masificación. Hoxe aquí no Cebreiro vemos moitos peregrinos de fora das nosas fronteiras, moitos asiáticos, tamén xente que venden de Centro Europa e españois que colleron as vacacións para facer agora o Camiño ou que directamente están xubilados e escolleron esta época para facelo. E tamén vemos Ollo Turigrinos, ese concepto que acolle tamén a todos os turistas que a pesares de non peregrinar, sí que fan turismo alrededor dos enclaves relacionados co Camiño de Santiago, pero nin camiñan nin dormen en albergues, algo que os que son moi amantes do Camiño non están moi de acordo. Maruja Maio volve ser protagonista da axenda cultural deste ano agora en Madrid. O Museo Reina Sofía amplía a mostra da Fundación Botín e convertea na maior retrospectiva sobre a artista galega. Inclúe pezas do seu arquivo persoal e mostra a evolución da súa obra dende as composicións surrealistas dos primeiros anos ata as formas xeométricas e fantásticas das súas últimas pezas. Logo de 5 meses de éxito na Fundación Botín de Santander, a exposición Máscara e Compás chega ao Museo Reina Sofía renovada e ampliada para dar unha visión máis completa da vida e a obra de Maruja Maio. Sobre una artista que es, en mi opinión, la más singular, la más fascinante y heterogénea del siglo XX español. O Museo Madrileño incorpora á mostra elementos do arquivo personal da artista que agora pertenece aos fondos do Reina Sofía e tamén algunha obra inédita e, ademais, xunta pezas das súas sucesivas etapas espalladas por museos de todo o mundo. Otro de los hitos de la muestra, compartido con la Fundación Botín, es conseguir, por primera vez después de casi un siglo, ¿no? Que se muestren de nuevo juntas las 5 extraordinarias verbenas que dieron a conocer a Maruja Maio en su exitosa exposición de 1928 en Madrid. A maior retrospectiva realizada todo agora sobre unha das máis destacadas figuras da vanguarda pictórica e da xeración do 27 foi máis aló das salas do museo gracias á Asociación Cunchas e Flores de Bueu, que para esta inauguración en Madrid reproduciu obras da pintora nunha grande alfombra floral. Y quiero agradecer precisamente su dedicación y su ofrecimiento, porque ha sido un ofrecimiento de esta asociación que creo que además, francamente, a Maruja le hubiese encantado ese espacio dedicado al arte popular como un homenaje a su figura dentro de su propia exposición, ¿no? Máscara e Compás estará aberta no Museo Reina Sofía ata o 16 de marzo do ano que ven.